No Magalofes fixéronse cousas moi importantes, fíxose durante 23 anos a Festa do Cabalo, que foi un hito, sin algún punto de Galicia e máis lonxe ainda non se sabía onde era Magalofes, con esa Festa do Cabalo eu creo que todo o mundo en Galicia soupo onde era Magalofes. Non? Nosotros de Magalofes solamente temos que agradecerlle á xente o apoio que nos está dando en todo o que facemos aquí. Non cabe dúda que a pandemia a moita xente fixo pensar, polo menos, moitas cousas. Agora mesmo as cousas que se fan así nas parroquias volven a ser importantes e a xente ven contenta e de boa gana a eles. E con moita ilusión, porque é un ano que, despois de salir destes anos difíciles entre todos, pois estamos conseguindo voltar á normalidade todo isto, que é unha cousa que facía moita falta. As festas, unha novedade moi boa, que vemos no que dicía antes, que a xente participa, pois quizá máis que antes. Este ano, por exemplo, que foi unha noite de auga, porque veo así, e a xente estaba ao local, pois estuvo hasta as 3 da mañá a tope de xente e todo o mundo pasando ben e contento. A festa do patrón está garantizada, ainda que chova, non hai problema ningún. Agora mesmo contamos de, como todos os anos, de facer unha semana das letras galegas tamén con diversas actuacións, diversas cousas que lle gustan a todo o mundo e que ao final da semana toda a parroquia queda contenta. Desde o século XIII o hórreo foi unha parte da parroquia, da aldea, por decirlo así, porque era o modo de vida que tiña, non había, lógicamente, congelador e nada deso, e había que guardar a comida de todo o ano nos hórreos. Parecíanos que o hórreo que era un elemento pois, moi importante en Magalofes, pero teño que dicirlo así, que me sorprendín eu mismo cando vin que había 37 hórreos en Magalofes. O sea, non me parecía que había tantos, pero sí que o sabía. Imagínate os que hai por Galicia adiante, o sea que é un proxecto que a mí me plantearon no seu día e me pareceu moi interesante, que é un pouco como de recuperación da arquitectura popular do que é unha parroquia, e iso vai acabar pois, nunha exposición aquí no local social, onde esperemos tamén que a xente lle chama a atención, se entre todos somos capaces de sacar algunha línea de axudas ou algo e facerlle ver aos propietarios tamén o importante que é conservalos e recuperalos. A quen queira vir disfrutar do que é unha parroquia viva, pode subir a Magalofes e ver que efectivamente esta parroquia ten vida, é un punto de encontro para moita xente, este local social e o propio Magalofes.